Que tal, saudos? O vicepresidente da Xunta celebra a sentenza pola que se condena a Audasa a devolver as peaxes cobradas de xeito indebido. Ampliamos de contado este Pontevedras 10. Comezamos. A Xunta continúa reclamando o traspaso da titularidade da AP9. Así insistiu esta mañá o vicepresidente da Xunta en Pontevedra. Segundo Alfonso Rueda, se o vial fose autonómico, xestionaríase de maneira máis eficiente situacións como as provocadas pola ampliación da Ponte de Rande. Rueda celebrou a sentenza pola que se condena a Audasa a devolver as peaxes cobradas de xeito indebido. Que a AP9 fora de titularidade autonómica permitiría, segundo o vicepresidente da Xunta, xestionar de mellor maneira situacións como as provocadas pola ampliación da Ponte de Rande. Segundo Alfonso Rueda, o Executivo galego mantén dende o 2009 esta reclamación. Estou seguro que moitas das cousas que agora a sentencia tuvo que poñer no seu lugar, moitas molestias, é unha actitud pois non entendible da concesionaria que ao final motivou que fora condenada en sede judicial. Estas son as cousas que cun traspaso da titularidade probablemente poderían funcionar de outra maneira. Eu creo que esa é a postura fundamental da Xunta de Galicia, iso que temos que facer e iso que vamos a seguir facendo cada vez con máis intensidade sempre, con independencia de con gobernar en Madrid. O vicepresidente celebrou a sentenza contra a Audasa polo cobro indebido de peaxes a usuarios que foron vítimas de numerosas incidencias polas obras na ponte. Cree que a demanda estaba ben posta, por iso non entende a postura do goberno a través da Avogacía do Estado. Eu creo que unha boa nova para toda esa xente que tuvo molestias, non pudo utilizar a autopista en condicións normais, pero en cambio sí que a tuvo que pagar como se non houbera ningún problema. Creo que esta sentencia agora ven a recoñecer que efectivamente a demanda está ben posta e fai máis evidente todavía, ou máis evidente a falta de coherencia e máis difícil de entender a postura da Avogacía do Estado, ao final do Estado do Goberno, que en vez de poñerse ao lado dos usuarios, se puso ao lado da concesionaria. Alfonso Rueda tamén tendeu a man os usuarios afectados. Asegurou que se buscarán mecanismos para axudalos na execución da sentenza. Veremos agora como se executa, veremos se hai recursos. Eu agardo que hai unha condena a pagar a xente que reclame esas cantidades e non sei se fará falta algún tipo de axuda para atender os usuarios. Bueno, todo eso o poderíamos ver. Xa digo que a execución é unha execución judicial, non depende da Xunta de Galicia. Se nos pedirá axuda en algún sentido, o faríamos. Parece sinxelo se a concesionaria quere que esa sentencia se execute. Por lo tanto, eu agardo que entenda que agora o que corresponde é que aqueles que reclamaron hai unha sentencia judicial que poidan cobrar unha vez que fan a reclamación nas condicións que pon a sentencia. Pola súa banda, Audasa decidirá nos vindeiros días se recorre a sentenza publicada onte polo Xulgado Mercantil número 1 de Pontevedra. A concesionaria defende que as obras só provocaban demoras inferiores a 2 minutos, polo que rexeitan que a súa actuación fora unha práctica abusiva. Bueno, xa como presidente do Partido Popular en Pontevedra, Alfonso Rueda referiuse ao proceso aberto no seo da formación para conformar as listas de cara ás eleccións autonómicas do 5 de abril. Asegura que será un procedimento tranquilo e de carácter interno no que procurarán atopar os mellores nomes para formar a súa candidatura. Pois temos de prazo ata a semana que ven e, como vostedes poderán imaginar, estamos traballando niso. Eu agardo, isto é o que vai ser así, que outra vez vai ser un proceso tranquilo, como se fan sempre as listas no Partido Popular, pensando acadar un número importante de diputados. Bueno, todos os partidos decimos o mesmo, nos o decimos e intentamos cumplilo, elexir as mellores persoas. Algún cambio vai haber, tamén les adianto que vai haber unha certa continuidade, pero estamos nese proceso ahora mesmo. É un proceso tranquilo, un proceso interno, é un proceso, polo menos o que estou atopando ahora, con moita generosidade de todo o mundo. Aquí o que nos interesa é ter un bo resultado conxunto, con independencia dos nomes, e todavía temos toda esta semana. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza.
A mellora da contorna do Centro de Saúde de Lérez está entre as prioridades do Concello de Pontevedra e da Asociación de Veciños. A nova directiva presentouse esta mañá de xeito oficial nun encontro ao que asistiron o alcalde e a concelleira da parroquia. Nesta xuntanza, Miguel Anxo Fernández Lores explicou que a intención é converter a zona nun núcleo de centralidade parroquial, incluindo actuacións para mellorar a seguridade viaria. Así as cousas, matizou que se trata dunha intervención para que aínda non hai data prevista. Na xuntanza tamén abordaron outras cuestións como o funcionamento da Casa da Cultura, o día a día da parroquia ou como mellorar a calidade de vida dos veciños. A Asociación Veciñal conta con 260 familias dadas de alta que agora teñen o veciño da parroquia e exconcelleiro do BNG, Miguel Filgueira, á fronte. Mais asuntos, xa coñecemos a identidade escollida polo Rabachol neste 2020. O loro máis famoso de toda Pontevedra, icona do entroido na cidade, vistes este ano de varanda da Ponte do Burgo. Vestido cun chaleco de obra, o loro está rodeado por varandas que se iluminan de cor azul e da súa cabeza sai unha fotografía da imaxe que tiña a ponte antes da súa rehabilitación. Deste xeito, o Rabachol cumpre a tradición de actuar como altofalante dos asuntos máis polémicos de Pontevedra. Nos últimos meses, o novo aspecto da Ponte do Burgo é un dos temas preferidos polos veciños da capital. O enterro e queima do Rabachol será este vindeiro sábado e con el despedirase o entroido da cidade. Dentro dun anaco falamos do concurso das Murgas, pero antes seguimos con máis cousas. O deporte feminino será o protagonista do inicio do mes de marzo en Pontevedra. A cidade acolle o Tour Universo Muller, unha cita que busca fomentar o deporte feminino e darlle visibilidade na procura da igualdade plena. As actividades deportivas mestúranse con mesas redondas nas que participarán mulleres deportistas, docentes e dos medios de comunicación. Será os días 6, 7 e 8 de marzo. Os días 6, 7 e 8 de marzo, Pontevedra será o epicentro do deporte feminino. A cidade acolle o Tour Universo Muller, un evento único en Europa que busca fomentar a práctica deportiva entre as mulleres, ademais de poñer o foco nel e fomentar a igualdade. Para que entre todos consigamos el objetivo del Tour y del foro y de la sociedad, que es alcanzar una igualdad plena en derechos y oportunidades para mujeres y para hombres. Y también para dar visibilidad al deporte femenino. A cita arrinca o día 6 co Foro Muller. Será na Casa das Campas e por diferentes mesas redondas pasarán deportistas de primeira liña como Teresa Portela ou a patinadora Sara Hurtado. Tamén mulleres docentes e dos medios de comunicación. De que temos que estar reivindicando cada día a nosa posición e demostrando cada día que somos capaces. Porque somos seres humanos exactamente igual, con as mesmas capacidades e tamén necesitamos as mesmas posibilidades de desenrolar o noso proxecto personal e o noso proxecto vital. Que a necesidade de que as administracións e tamén todos os seres humanos estemos impregnados de feminismo para poder avanzar nunha loita na que todavía queda moito por recorrer. Os días 7 e 8 ata 16 federacións diferentes tomarán a Praza de España. Y lo que tratamos es de sacar el pabellón a la calle, porque no siempre vamos, y es una pena sobre suelo, pero bueno, con ejercicios que entrenan la selección de surf, va a poder hacer triatlón, va a poder hacer balonmano, fútbol, bádminton, voleibol, esgrima, tenis de mesa, así hasta 16 federaciones, rugby. ¿Y quién van a ser las personas que estén allí enseñando? Pues los propios clubes y las propias deportistas que muchas veces no tienen la consideración y el reconocimiento que se merecen. Tamén o día 8, coincidindo co Día Internacional da Muller, celebrarase a marcha Pontevedra en forma pola igualdade. A inscripción terá un custo de 4 euros que se destinarán a FADEMUR, a Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia. E seguimos con máis deportistas mulleres desta volta fixándonos na base. A xogadora do Club de Tenis de Mesa Monteporreiro, Mariña García, corouse como subcampioa na categoría Levín do torneo a nivel estatal. Con tan só 12 anos competirá agora no top 8, torneo no que só participan os 8 mellores xogadores de cada categoría a nivel do estado. Tanto o alcalde pontevedrés como o club non ocultaron hoxe o seu orgullo polos éxitos desta moza. No entró en su momento, pero yo creo que fue un estímulo muy grande para ella, porque a partir de ahí fuimos a Madrid a la repesca, quedó campeona de la repesca y ha sido un crecimiento absoluto durante este tiempo. Es muy luchadora, muy trabajadora y este resultado nos llena de orgullo porque no lo esperas, pero sí que
te lo imaginas. Nosotros a nivel de club estamos muy contentos por esta expansión que estamos teniendo y este crecimiento tan grande, porque siempre hemos destacado por nuestra filosofía a nivel de grupo, de equipos, y nos falta ese pequeño pasito de conseguir algo a nivel individual, que siempre hemos estado a las puertas, muy cerca en muchas categorías, y ahora esto ha sido una alegría para todo el club tremenda, porque nos da... E agora simos coas Murgas, primeira xornada do festival que se celebraba onte en Pontevedra. O Pazo da Cultura colle na pasada noite a primeira eliminatoria dunha edición que chega con récord de participación. Cantaron as súas composicións 7 Murgas, as pontevedresas, os de Soremai e Valdolérez, a Sanxenxina, os de Noalla e as mecas Romanox, os Oneis Big Bang, Tropa de Moncha a Caralla e Jana de Leria. O Satisfyer, Vox ou a exhumación do dictador Francisco Franco foron algúns dos temas máis recorrentes. A segunda eliminatoria a celebrarse mañá e será o seu remate cando coñezamos as 5 Murgas que competirán na última xornada. Esa final vai se celebrar os xoves ás 9 da noite no Pazo da Cultura de Pontevedra. Cun anaquiño desa primeira eliminatoria despedimos o Pontevedras desde hoxe. De contado chega a información do tempo. A situación é pa flipar, empezar a pensar. Escoita ben, máis brillo estás de pé. Hai que poder, tes que querer. Ella ten pelos na lengua, están coa luna de miel. Todo vai ben de momento. Cuando dije digo, digo Diego, digo Diego y dije digo, así habla Pedro Sánchez. Con Podemos no dormía tranquilo, ahora le cuesta despertarse.